Boas e solías tardes de primeiros de agosto. Estreamos tamén Lúa Crecente. E se estades a ver este vídeo noutras horas do día, recibid igualmente un cordial saúdo e unha cordial benvida. Sentidevos a gustos nestas lecturas das enerxías que facemos para o mes que entra. E facémolo normalmente en directo e utilizando 3 libros que son un diccionario de lingua galega, unha Ilíada e unha Biblia, e logo contextualizamos ou pechamos a lectura con unha tirada de cartas. Hoxe tocalle Radiant White Spirit e os consellos de Kuan Yin. Esta lectura é un pouquiño diferente a como adoito facelas normalmente, porque aparte de que facía moi bo día, tamén hai un vento leve e forte do norte que me pareceu interesante incluir. Así que poderíamos decir que o elemento aire é un dos componentes principais ou participantes principais nesta lectura. Tamén poderíamos decir que xa que todos aqueles elementos cos que vamos a facer a lectura, aquelas ferramentas das que vamos a dispoñer, como están a tocar directamente a terra, tamén poderíamos incluir o elemento terra como outro dos axudantes, incluso o elemento lume a través dos raios do sol. E non quero forzar moito a máquina, pero tendo en conta que esta leve e forte brisa do norte que nos axuda nas lecturas hoxe ven precisamente da costa, pois, bueno, poderíamos decir que hai como un observador afastado que é o elemento auga. Así que, sen máis, imos a entrar xa na lectura da bibliomancia. Comezamos polo diccionario de lingua galega e deixamos que o vento abra as súas follas. Un pouco de axuda porque a portada é un pouco pesada, así que abrina eu. E como vedes, nestas rachas de vento non se abre bruscamente, senón que pasa folla por folla, como se pasiño a pasiño quixera decirnos algo. Creo que todo o que acontece ao redor dunha lectura ten unha interpretación, e isto pareceme significativo, que as páxinas, como veredes no resto de libros, pásanse unha por unha. Iso tamén quere decir que imos a quedarnos moi ao comezo do diccionario, como veredes. De feito, a primeira palabra que seleccionei é afagar. Como non estaba eu moi convencida da metodoloxía, volvín a facer unha segunda lectura co diccionario e vedes que de novo as páxinas pásanse de unha en unha. As palabras que seleccionei foron adscripción e aduana. Interesante o feito de que nos mantemos no A, quizáis porque son unha persoa con pouca paciencia, pero vedes que en algún momento detiveronse as follas, así que pareceume que era aí onde tiña que ir eu a seleccionar unha palabra. Adscribirse a algo e pasar por unha aduana. Farán de viaxes e de emprendementos tamén. E claro, estamos no A palabra de inicio de todo. Interesante, imos deixalo aí e seguir vendo que fun seleccionando no resto de libros. Seguimos nos inicios, nos principios, nos comezos, aí onde se desencadea todo. A Biblia trouxonos o Xénese e o capítulo 20 que di: Abraham colleu o camiño cara ao Neguev e asentou entre Cadex e Xur. Residiu tamén por un tempo en Gerar. Abraham dicía que Sara, a súa muller, era a súa irmá, e Abimelec, rei de Gerar, mandou que lla trouxese. Pero Deus apareceuselle de noite nun soño a Abimelec e ameazouno: Vas morrer por causa da muller que tomaches, pois ten home. Abimelec non a tocara aínda e respondeu: Señor, matarías tamén un inocente? Non me dixo el que era a súa irmá, e ela que el era seu irmán? Con intención sincera e mans limpas fixen isto.
Volvemos aquí ao tema viaxes e creo que podemos empatar incluso coa palabra aduana anteriormente aparecida no dicionario ou seleccionada no dicionario, porque Abraham minte di que a súa muller é súa irmá, seguramente por algún rollo legal que agora mesmo se me escapa. Por lo tanto, un cando viaxa non tamén ten que mirar que levar, que fronteiras vai cruzar, e ás veces polas aduanas pois tamén hai que esconder cousas para poder pasalas. Non estou a falar de gran contrabando, non, pero non hai que contar todo na vida, non temos que guardarnos cousas para nós, incluso cando pensamos que estamos transgredindo algunha norma. Pode ser que sexa sano para nós e para quen nos rodea. Ás veces non fai falta contar todo, pero sí fai falta contar con todo cada vez que vamos a emprender unha viaxe, ter todo en perspectiva. Continuamos e agora pasamos á Ilíada. E coa Ilíada pasoume algo extraño, aínda que non tanto, tendo en conta que non escollín o lugar con máis vento da casa para que non fora todo unha tolemia. Pero sí que é verdade que este libro costaba de abrirse, creo que polo formato do libro, tamén polo vento que facía, e non daba pasado do índice, nin das primeiras páxinas, e de sabelo. De todas as maneiras, creo que tamén é significativo e podemos interpretalo. En primeiro lugar, podemos falar da desesperación ao inicio de algo, cando parece que arranca pero volve cara atrás, cando empezamos a aprender algo que hai como un momento no que desaprendemos, por exemplo, cousas así, esa desesperación inicial en calquer emprendemento. Hai outra cousa que debemos decir sobre os inicios, deixando a un lado o diccionario, porque todas as palabras están ordenadas. As palabras que abren un libro van a marcar a historia que ven despois. Nós descoñecemos o que vai a vir, pero podemos ler as primeiras liñas, non? Pode ser que neste mes comecemos a ver o inicio de algo novo, unha historia nova, unha vida nova, unha maneira de ver a vida nova, ou cousas máis básicas. E non sabemos moi ben a donde vamos a ir con iso, que nos vai a deparar, pero sabemos que vai a ser un ciclo con inicio e con peche, con moito aprendizaxe, e moi importante, cada día, cada páxina dese libro ten que ser lido e saboreado con atención. Vedes tamén que, por moito que se insista ou se espere, pois ás veces as cousas non resultan, tamén hai que saber deixalo estar. É outra lectura que podemos tomar. Igual temos cousas aí que deberíamos soltar. E é curioso porque, ao contrario do que acontece na Ilíada, na que a maioría dos heróis saben máis ou menos cala vai ser o seu destino, nós pois aquí pois non recibimos ningunha información oracular, non sabemos que nos vai a deparar a historia que se inicie agora, sobre todo na lúa na lúa chea de agosto, que terá lugar, creo que, se non lembro mal, o día 9. E é que, claro, finales de agosto, principios de setembro sempre van a saber tamén un pouco a inicio, porque inicia o curso, fixemos ese break do verán, aínda que non tiveramos vacacións, é como pois un tempo de horas bucólicas ás veces, logo entramos outra vez nese ciclo de invernía e cambia de novo o ritmo. Continuamos a lectura utilizando o Tarot Rider Vice Spirit, antes dixen White, pero Vice Spirit, ou como se pronuncie. Decidín que era a mellor idea lanzar as cartas ao aire e a ver cales se daban a volta. Veredes que non tantas como as que podería parecervos ao principio. E
perfecto, caeron fora de plano. Por favor, non fagades caso do pé do trípode, que está un pouco cochambroso porque estaba ali arrombado nunha esquina chea de arañiñas. Temos o 2 de espadas e a carta da lúa. Nunha segunda tirada saen outras dúas cartas, as dúas de ouros, un 5 de ouros e unha sota de ouros. Interesante esta tirada porque saliron a pares. E tamén é interesante porque tanto o 2 de espadas como a lúa son cartas que teñen presencia nocturna, que acontecen pola noite, que falan de oscuridade, de nocturnidade, de sombras, pero os ouros, e concretamente estas cartas de ouros, teñen xa como unha luz de amencer, é como se fora un ciclo completo, non? E ademais comezamos nunha lúa crecente, na do 2 de espadas, pasamos por unha lúa plena e chea da carta da lúa e continuamos o amencer. Eu diría que é unha tirada que fai sobre todo referencia ao ámbito laboral e económico, que se en algún momento houbo un período de dúbidas, de problemas a resolver, deberon resolverse dende a parte máis práctica, material e intelectiva, de maneira equilibrada a través da mente, do razonamento frío. A lúa é unha carta que tende a interpretarse tamén como intencións ocultas, cousas escuras que non se ven, pero ten outro lado para min moito máis bonito, é que sempre teño o sesgo de interpretala bastante positivamente. Claro que depende das cartas que están ao redor, neste caso creo que non me engano, interpretala de maneira positiva. O froito non se dá só coa luz do sol, tamén necesitamos a escuridade e a humidade nocturna da lúa. A intuición, a creatividade, o coñecer os nosos propios ciclos, aínda que os outros os descoñezan, que nos leva, non, a despois dun tempo recoller os froitos dese traballo. E ás veces pode ser desesperante, pode un sumirse na máis completa angustia, non, como esa angustia das noites caladas e pesadas de insomnio, pero despois amence, non? Estamos a amencer. Creo que esta lectura dinos que xa estamos nese momento de amencer, que pasamos xa por todo ese ciclo dende a crecente a chea, estamos xa amencendo, non? Imos a comezar a ver os froitos do traballo, do que estivéramos a traballar este tempo atrás, estes anos atrás, diría incluso. E non pasemos por alto o feito de que, mentras eu estaba a gravar, unha das cartas saiu voando, que era do 5 de ouros. Porque pode ser tamén, isto interpreto así, que cando cheguemos a ese final, a recoller o froito, non o disfrutemos, porque diremos, despois de pasar todo o que pasamos, aínda seremos capaces de decir, pois tampouco o traballamos tanto e non o merecemos, non? Deixar a un lado un pouco o síndrome de impostores. Sí que estivemos a traballalo de todas as maneiras posibles, aínda que che pareza que non, todas as circunstancias polas que pasaches, incluso cando pensas que non o deixes todo de ti, estivéchelo a dar. Podes saborear iso que vai chegar. Síndromes de impostores, por favor, deixadeos fora da casa, pechadeos fora, non lles deixedes entrar á vosa vida. Tamén é posible que non sexa algo externo, que dende o exterior non sexa capaz, o exterior a nos, o mundo exterior, o resto de persoas, os achegados a nos, non sexan capaces de recoñecernos todo ese traballo. Vale, ás veces un estáse a partir o lombo
literalmente a partir o lombo, a deixarse a pel, a comerse a cabeza, e dende fora non se ve todo este traballo. Só se vai a ver o resultado. Polo tanto, non hai que desesperar, pero ás veces caemos na desesperación de Dios, é que estou facendo tanto e non obteño o recoñecemento que merezo. Chegará. Parece que non, pero chegará. Costará, porque dende fora non o están a ver. Porque igual non somos persoas, sabes que no traballo hai persoas que non traballan nada, pero se queixan todo o tempo, entón parecen que traballan moito. Vale, pois nós, os consultantes nesta lectura, non somos así. Non facemos tanto escándalo. Entonces, non parece que traballemos tanto, pero traballamos o mesmo ou máis can todos os outros queixicas. Creo que entendedes máis ou menos por onde vou, non? E finalmente, uns consellos de Kuan Yin. O primeiro é un vello coñecido desta canle, porque nos sae moito, creo, que é o desexo do corazón. A manifestación do desexo do teu corazón contén as sementes do cumplimento de moitos seres. Pregunta e axudareiche a alcanzar o teu destino dunha maneira que beneficiará a todos. E outro consello é o de loto azul. O xuicio é unha prisión, a compaixón libérate. Cando acolles a beleza do perdón e avances na túa verdade, ningunha circunstancia ou persoa pode impedir a túa plenitude. Extraíamos a simple lección de que canto menos xulgamos aos demais, tamén menos nos xulgamos a nós mesmos e, polo tanto, actuamos máis libremente. E máis ou menos ata aquí as lecturas, pero sei que estades agardando unha conclusión. A miña conclusión xa foi máis ou menos vertida mentras iba comentando todo o que foi salindo na bibliomancia, pero sí que teño unha forte sensación, aínda que sexa polas circunstancias nas que fixen a lectura, e o modelo de libros que teño que non permiten abrirse ao tolo, tamén que non o fixen cun vento tolísimo, pero todas as circunstancias que me levaron a facer así esta lectura forman parte tamén da interpretación. Así que non podo evitar pensar que estamos nunha etapa moi forte de inicios ordenados como diccionario. Sei que está a soar un pouco como simple e obvio, pero como decía con respecto a Ilíada, incluso un libro no que descoñecemos como están ordeadas as palabras, todo o que está escrito lévanos a unha historia ordenada. Cada palabra que se escribe agora, cada decisión que se tome, cada acto que fagades neste momento, escribe unha páxina dunha nova historia, dun novo ciclo, con principio, no e desenlace na vosa vida. Pero non teño a sensación de que sexa unha historia dramática, tendo en conta tamén pois a lectura que saliu no Rider by Spirit. É un inicio de algo no que necesitamos tirar de mente, de intelecto, de razonamento, aínda que sexamos persoas que somos máis sentimento, corazón ou intuición ou creatividade. Igual agora temos que coller, aínda que sexamos así, temos que coller máis impulso coa lóxica e coa mente, e veremos que o desenlace é bo, que chegaremos a recoller o froito polo que estamos a loitar.
Eu sei que sempre estou a falar de inicios e peches e inicios e peches, pero é que así que é a vida toda, non como un respirar ou como un latexo. Por suposto, agosto síntese así, tamén porque en setembro pois volvemos a iniciar un ciclo novo, con un ritmo novo, unha vida nova. Eu creo que tamén colectivamente todos vivimos un pouco setembro como un inicio de algo, porque vimos moi marcados na infancia con iso de inicio do curso. Parece que non, pero eu creo que iso márcanos moitísimo. E tamén a nivel, digamos, eh, espiritual ou a nivel inconsciente, vale? Por eso as editoriais non só sacan os libros novos para o colexio, senón que tamén sacan moitísimas coleccións. Bueno, agora xa non tanto, non? Pero é o momento de empezar cousas, e os gimnasios fan descontos tamén a fin de ano. Bueno, é un é un é diferente, non? E as últimas semanas de agosto tamén se sinten un pouco así. Podedesme acusar de que quizáis estou xa un pouco en modo en modo outonal, pero agora, iso sí, todo o que comeces agora, sexan traballos, relacións de parella, emprendementos persoais, incluso se te vas a dedicar á horticultura, todas as cousas teñen o seu momento e a súa orde. Incluso nas novelas máis caóticas todo ten un sentido e un fío conductor. Así que primeiro tomemos exemplo do diccionario. Nunca pensei que diría isto nunha bibliomancia, pero o diccionario é un libro que trae todo ordenadiño e é bastante previsible. É dicir que tamén todo iso que comecemos xa sabemos un pouco de antemán como vai a transcorrer, como se van a ordear as cousas, pero ainda así temos marxe de maniobra, un pouquiño como na Ilíada, que todos os heróis máis ou menos teñen o seu destino decidido, pero ainda así toman decisións e obran en base ás súas opinións, ideas ou intereses. Teñamos isto en mente durante o próximo mes e vémonos para a bibliomancia de setembro. Sinto moito ter sacado a bibliomancia tan tarde, pero, bueno, o día que agravei, que foi a inicios de agosto, logo complicouseme tecnolóxicamente todo, pero, bueno, aquí estou un mes máis nun dos meus vídeos favoritos.